son as pedras dos arredores do Cabo Silleiro en Baiona. Para un alleo son só rochas, pero cada pedra ten o seu nome. Só aquí, en menos de 100 metros de costa, hai dúcias de talasónimos, os nomes propios dos lugares do mar. En cada quilómetro de costa teñen nome como media 30 pedras. Os máis vellos gardan un patrimonio que está ou morrendo ou xa morto. Temos unha pedra que coa maré medio baixa descubre que os mariñeiros teñen a marcada, saben onde están e teñen nome, Rapacarallos. Isto é redundante en toda a nosa costa, en todas as costas do mundo, como é un perigo para a navegación, temos ferralemes, onde rompería o leme, o temón do barco, temos na guarda papachumbadas, pois que quedarían enjarradas os chumbos dos aparellos coa perda económica que suporía, varios rapatimóns nas illas, temos alá para 5 rapatimóns distintos nas illas Estelas, e isto é así en toda a costa. Na Guarda hai outro exemplo. A carón da laxe do Xenete está outra pedra moi significativa, Furabarcos. Cada nome garda unha historia, e todo ten explicación. Temos 3 pedras a distintos niveis, entón, os 3 pasos que están entre a fonte cristalina e Rapacarallos. Xa a esquiniña do lado, que non hai nin 100 metros, xa se chama Sansón, xa é un nome distinto, e cara a Baiona, xa temos o Puntal de Amor, pero que Puntal de Amor? Porque había un chalé en terra, que se foi fixose un edificio, que era a casa do señor Magno Amor, e ao lado temos a enseada de Mirambel, que resulta que esta casa de Tomás Mirambel, un empresario catalán, que hoxe un paz, pero pegado a enseada de Mirambel xa temos o balneario. Entón o balneario estamos dicindo que a finais do século XIX houve o balneario da Cuncheira aí para tomar as aguas quentes, as poubanas que viñan das aldeas a la pa Setembre, os ricachóns que viñan no Bran a Baiona, que está ao lado da praia da Cuncheira. E se nos fixamos, sabendo o nome das pedras, estamos sabendo a historia desta franxa intermareal. Aquí depositábase o gran, machacábano, relábano, botábano aquí no medio, e este labor de moendo. Xosé Lois Vilar de Baiona é un dos maiores expertos en talasonimia de Galicia. Licenciado en Xeografía e Historia e experto en prehistoria e en arte rupestre, sobre todo petróglifos. Pero ademais dirixiu numerosas escavacións arqueolóxicas e tamén escavacións para recuperar restos das foxas comuns da Guerra Civil e represaliados do franquismo. Recolleu nun libro a maioría dos nomes da costa do Valmiñor, con fotos aéreas, nuns mapas moi precisos, di o nome de cada pedra. É todo por amor á arte, porque o que se dedica desde hai anos é a vender froita, en tendas de seu e tamén polas feiras. Aquí adiante temos a beira do mar as cachadiñas, unha cachada é unha terra pequena que hai que labrar a man porque non entra o arado, nomes de páxaros, dos peixes que se dan, pois ali temos o corbeiro porque está cajado, porque se asentan jabotas e corvos mariños que cajan ali. Temos en Olla o can cajado, é unha pedra que está completamente branca. No medio do mar, entre dúas pedras, cando hai unha liña de area e un rejo, un camallón, un topónimo que se dá en toda Galicia, témolo aquí na Guarda tamén, ese monte que se forma entre dous rejos o Arar, e temos un puntal, e temos unha serra, unha serreira, unha serriña, un serrón, bueno, son nomes da vida normal aplicadas ao mundo do mar. Moitos nomes repítense por toda Galicia. Na Illa da Arousa, moi preto das bateas, tamén hai un camallón. Pero no mar tamén hai regos, regueiros, pasos, carreiras ou carreiros, camiños de auga entre as pedras. Aquí, por exemplo, marquei os carreiros para que vexades o que é un carreiro. Aquí hai este carreiro, o carreiro da Paljasa, o carreiriño. Elena Domínguez é xornalista e profesora de galego e directora do IES na illa. Hai uns días participou nunha xornada sobre onomástica da Real Academia Galega, cando a unha ducia de expertos. Leva recollidos máis de 500 nomes de cons, touzas e petóns da Illa da Arousa. Un traballo que recibiu o premio Luís Rei de Investigación e Cultura Marítima e que vai camiño de converterse nunha tese de doutoramento. Nomes, pero sempre buscándolles explicacións da orixe.
Estamos no norte da Illa de Arousa, na Punta Cabalo, que é coñecida por ter un faro, aquí o tedes, o faro de Punta Cabalo. Cabalo é un talasónimo recorrente na costa galega e sempre designa puntais rochosos que teñen unha característica, que teñen pedras superpostas. Entón, crese que ese cabalo refírese a pedras cabalgadas. De feito, podedes ver aquí, isto ao mellor non é a perspectiva perfecta, pero parece que caíron uns cons en riba de outros, non? Aí hai unha morea de pedras acumuladas. A punta de Barbafeita, que ten un nome moi sonoro e moi bonito, é un nome composto de barba, que pode ser varias cousas, pode ser o que parece, a barba dun home, dunha persoa, e pode ser tamén as barbas, en sentido metafórico, das algas, porque hai algas aquí que lle chaman barbas. Temos unhas algas que chaman barbas de raposo. É feita, podería ser un participio que viría dunha palabra latina que significa cortar, entón barba feita pode ser barba cortada. A que se refire? As algas que se recortaron para que non trabaran os timóns? Pode ser, pero tamén poderíamos estar ante o alcuño dunha persoa, dun home, porque aquí hai moitas pedras que reciben nomes de mariñeiros que as frecuentaban. Os nomes máis patrimoniais das praias é area. Na illa, a única que conserva o substantivo é a area da secada. Secada é unha arte de pesca que se practicou aquí no 19, que consistía en lanzar unha rede e despois recollela polos dous extremos desde terra, recollese desde terra. Eso é unha secada, noutras fontes falan de sacada, e quedou, como se practicaba nesta praia, pois quedou no nome. Praia de Sualaxe é un talasónimo pois, que está composto pola preposición antiga su, que é baixo, e laxe. E a laxe refírese a esa gran pedra que se pode ver que baixa ata o mar, que tamén recibe o nome de escorrejadoira, entón a praia chamase Sualaxe. E algúns veciños tamén lle chamaban a Praia das Pombas porque no inverno morre na praia un regato ao que acudían as pombas a beber, entón era unha imaxe característica. Ás veces non é doado descubrir a verdadeira orixe dos nomes, compre coñecer ben o idioma e o léxico do mar. Hai un cuberto cerca do Areoso que lle chaman a do feo, pero feo é unha planta, non é que haxa alguén ali, non é que un feo frecuentase ese cuberto. As vellas, efectivamente, podemos especular que podían ser as vellas, pero resulta que é un nome local para denominar un tipo de peixe parecido ao serrán. E así con moitos, as porqueiras, se non sabemos nada, podemos especular por que pode ser Porqueiras, un sitio ao mellor ou perigoso ou agreste, e resulta que o porco é outro nome que recibe o peixe chamado roncón, roncón ou peixe porco. Moitas veces os nomes están cheos de metáforas. En Baiona están a Pedra do Lobo, que o vea co mal tempo, o Lobiño, o Carreiro do Lobo e a Laxe do Lobo. En Lourido, en Nigrán, a Arca do Demo e o Funcón, a pedra que funga. En Oia, os amaldisoados, o Inferno da Goeira e o Inferno da Pescadoira, e tamén o Mollacú. Na Arousa, no sur de Carreirón, hai unha pedra no mar que lle chaman dente de can. Claramente ten un sentido metafórico. Ti, un dente de can, esperas que che morda, non? Pois ese con está aí para morder as embarcacións, é dicir, hai que estar alerta porque pode ser perigoso. Tamén é habitual que as pedras onde foi a pique un barco se coñecen polo nome dese barco, incluso que o naufraxio substitúa o nome tradicional. É o caso da pedra do ABC ou a pedra do Cunichán, a beira do faro vello de Silleiro, en Baiona. Este sitio que se chama o Cunichán, se ayudas a un filólogo, bueno, será unha deformación de Conchán. A hemeroteca dinos, un xornal que había en Baiona a principios do século, era como unha manta de grande. Figurarvos que na barbería abriría o mariñeiro que sabía ler e ali puña que se afundira o Condichán. Que pasaba? Que o xornal non se imprimía en Baiona, mandaríaselle telegráficamente a noticia ou por teléfono, entenderon mal o nome, o mariñeiro leu, mira, o barco chamase o Condichán, de Cunichán vai a Cunichán, pero non acaba a historia, nin se chamaba nin Cunichán nin Condichán, o nome do barco era o Collingham. E hai unha adaptación do inglés que temos máis adaptacións, porque aquí afundirse o Highland Pride e os mariñeiros de Baiona chaman o Island Pride, e afundirse o Aslaug
inda hoxe a xente, meu pai, diz que aí que se fundiu Estanislao, e na Costa da Morte as transformacións xa son terribles. Os nomes das pedras cambian dependendo dos falantes. Por exemplo, ao mesmo con, os da illa chamanlle a Insua do Sur, os de Cambados, o Galiñeiro Pequeno. Pero tamén cambia o vocabulario, incluso a poucos kilómetros. Unha fenda ou un burato na rocha é un laño. Pero tamén teñen nome os fondos que non se ven. En Oia, por exemplo, a un fondo que dá moito peixe chamanlle un pracer. A un fondo de area, un limpo, se pequeno, chamanlle unha hallada. Un pozo que van para as cunchas, un brugal, como aposento. Un porto é calquera zona de abrigo, por pequena ou escarpada que sexa, como a Porto Senín. E tamén hai eiras, eiriñas, mesiñas, portas ou olgas. Unha olga aquí en Baiona, aquí un xenérico propio de Baiona, é unha pedra. Como diríamos, vexo non vexo, que é unha palabra, un termo, unha frase que usan os mariñeiros, é que desde a jamela está mirando, miras que hai arraso, o arraso non pode estar abollado, está prendido nunha pedra, que ou a miras cun espello, ou estás intuindo que está aí. Iso é unha olga para nós. Moitas veces, os talasónimos, os nomes do mar, aparecen deturpados, sobre todo porque nas cartas náuticas e nos mapas oficiais se foron herdando do castelán. Estou mirando desde aquí a punta sur, sudoeste da Monteferro, que para os de Panxón e a punta da Mexiloeira e a Tinalla, unha pedra que hai ali, para os de Baiona son as jateiras. Jateira, Serra de Jata, Jata é un sinónimo dunha palabra prelatina que significa pedra, no máis variado das acepcións. Entón, iso ven nas cartas náuticas como las gaiteras, ou temos en Baiona o centuliño, e eles puxeron el centollito. Estamos diante da chadiza, que é unha restinga de pedras que ven desde o Boi, debaixo da Torre do Príncipe, e a chadiza, que non é máis que do verbo latino aflare, que significa atopar, iso dá achar, donde achas peixe sería unha achadiza, el halladizo, iso é unha traducción perfecta, porque en castelán é así, xa hai que saber filoloxía e todo. As palabras van morrendo a medida que ninguén as utiliza. Os nomes das pedras xa non son necesarios tendo un GPS. A memoria esmorece. Con ela, marcha unha parte da nosa historia.